que todos os estudos indican que a situación do galego é moi preocupante, xa o indicaban antes de que Alberto Núñez Feijóo entrase na presidencia da Xunta, realmente os estudos din que o galego está a piques de entrar nun punto de non retorno. Eu non creo que esa situación sexa, quer dizer, podemos estar a piques, pero desde logo o galego, a pesar da situación moi preocupante, sabemos que hai bimbios para poder facer o cesto da súa revitalización, da súa recuperación, pero os estudos indican iso, todos, o da Real Academia Galega, do Consello da Cultura, do Instituto Galego de Estatística, etc., que o galego realmente, pola caída de falantes tan acusada, podría entrar nun punto de non retorno e, por tanto, serían necesarias políticas de promoción activas por parte dos poderes públicos que garantan unha liberdade lingüística real, por tanto, que os rapaces e rapazas saian da escola coñecendo tamén a nosa lingua propia e que se posibilite ao conxunto da sociedade utilizar o noso idioma. É o que di, ademais, o Estatuto da Autonomía. Nós o que estamos reivindicando é que se cumpra o artigo 5 do Estatuto da Autonomía. Entón, a situación xa era grave antes, que tendo esta situación o PP o que tende é acelerar esa caída, quere que se case punto de non retorno sexa un punto de non retorno real, que o galego sexa finalmente unha lingua residual e, por tanto, inútil en Galiza, con unha sociedade que non estea cohesionada a través da súa lingua e da súa cultura en absoluto, unha sociedade sen memoria histórica, unha sociedade... Sen memoria histórica non me refiro só do 36, senón de memoria como sociedade de seu. Despois, o papel, claro, da vergoña allea a nivel ético, porque sabe que está desmantelando a oficialidade dun idioma, está a ser a persoa que executa a primeira na historia da democracia a tentativa de desmantelar a oficialidade dunha lingua, é dicir, algo que non acontece noutra comunidade autónoma do Estado español. E despois, claro, dá vergoña tamén a nivel intelectual, porque ves cal é o criterio polo cal un ano antes asinaba un artigo criticando todo o que agora fai intelectualmente. Quer dizer, depende a tua opinión intelectual dos euros que haxa en riba da mesa. Claro, é algo, desde logo, que causa vergoña allea. Parte positiva que a temos que observar, evidentemente, por moito que quixese encantar a serpe, a realidade, que non funciona como encantador de serpes, a ninguén engana. En fin, vémoslo nas manifestacións de Queremos Galego, nas cales participa toda a sociedade galega organizada, excepto o Partido Popular. Despois, no caso concreto de Anxo Lorenzo, o que vemos tamén é como ás veces non hai nada peor que un converso. Ás veces non hai nada peor que un converso, quer dizer, unha persoa que sabe o que está facendo e non se sabe se é por mala consciencia ou por quedar ben ante quen o nomeou, pois, claro, hai discursos que realmente parecen propios dun ministro franquista en ocasións, Si, realmente o que ten que perseguir é simplemente tentar que o galego se utilice e que a sociedade sexa consciente dos seus dereitos. Pero cal é a vía, digamos? Pero que é sinxelísimo, que as verdades, como dirían José Martí, ou diría Xosé Saramago tamén, son ás veces tan sinxeliñas e tan fáciles que, claro, realmente é como todas as capas que lle botan en riba para que tendemos pensar que o que vemos cos ollos non é o que vemos cos ollos, senón que é outra cousa diferente. Simplemente tentar, quer dizer, eses dos obxectivos, tentar introducir o galego en ámbitos, por tanto, calquera acción que desenvolva a Secretaría Xeral de Política Lingüística, convenios, subvencións, campañas que persigan introducir o galego en ámbitos concretos, sexa na telefonía móvil, sexa apoiando os medios de comunicación en galego, sexa apoiando que haxa máis materiais pedagóxicos en galego en diferentes ámbitos, e así de sinxeliño. E despois realizar campañas que realmente se vinculen a que a xente sexa consciente de que temos unha lingua propia e, por tanto, animar tamén a lealdade lingüística, Pero campañas, claro, no que tal ten que haber unha mensaxe clara de que é o que se persegue, tamén pedagóxica, que son esas dous cousiñas tan básicas, é o que debería facer a Secretaría Xeral de Política Lingüística. De alguna forma, a política lingüística mercente de tal nome ten que aspirar a morrer de éxito, a deixar de facer falta. Temos que ser conscientes de que o que hai que facer é actuar. E ante iso, claro, non está só a Xunta está agora a patadas contra o noso idioma, pero tamén hai que ser conscientes. As deputacións e os concellos poden facer moito máis do que están a facer nestes momentos. Por tanto, tomemos nota e actuemos. As forzas que son conscientes desta situación, eu que diría que non o dubiden. A ver, do bipartito tamén hai que aprender dos erros. O que non fagan BNG e PSOE tamén, na medida en que non hai unha postura agora mesmo oficial favorável á nosa lingua, o que non fagan en defensa da nosa lingua non o vai facer ninguén.